desta data histórica, desde esta realidade nacional que se chama Galiza, queremos amosar a nosa solidaridade internacionalista con todos os povos do mundo que loitan contra o imperialismo e con todas as persoas que por toda parte loitan pola liberdade e pola mellora das súas condicións de vida e de traballo, porque a súa é tamén a nosa loita. Reivindicamos para todos os pobres do mundo respecto a poder exercer a súa plena soberanía, o dereito de autodeterminación e da capacidade para decidir libremente. Por iso somos solidarios co povo saharaui, co povo palestino e con todos os povos que resisten a ser espoliados e aniquilados polo imperialismo. Este 1 de maio proclamamos o noso firme compromiso coa paz. Hai que parar esta guerra e as pretensións expansivas da OTAN. Alá onde foron, non deixaron máis que morte, destrucción, fame e miseria. Condenamos o lamentável papel que está a xogar a Unión Europea e o Estado Español, aumentando o gasto militar e o envío de armamento, pregándose aos intereses da OTAN e dos Estados Unidos, que pretenden ser os grandes beneficiados desta guerra en términos económicos e de xeopolítica. Reivindicamos alto e claro, a pesares do pensamento único imperante, o cesamento das accións militares de guerra e a volta a vía diplomática para contribuir á solución deste conflicto e que se abandone o seguidismo e as proclamas militaristas das que fai gala este goberno. Compre unha clara aposta polo diálogo e non por máis guerra. Compañeiros e compañeiras, paremos o saqueo, emprego, salario e pensións dignas son as consignas que nos convocan para confrontar este tempo de grave crise de precio que está a provocar consecuencias sobre a calidade de vida das persoas. É o capital o que está sacando proveito desta situación, acumulando cada vez máis beneficios, desencadenando un brutal aumento de precios, provocando a perda do poder adquisitivo dos nosos salarios, empobrecendo a clase traballadora e promovendo a especulación dos precios da enerxía, dos combustibles, dos alimentos, dos artículos de primeira necesidade. Estamos a ver como sigue especulando coas necesidades das persoas e vendo tamén como as oligarquías aumentan os seus beneficios a costa do empeoramento das condicións de vida da maioría social. A banca e as eléctricas aumentaron as súas ganancias de maneira escandalosa. A banca con máis de 22.800 millóns de euros no ano 2022 e as eléctricas aumentan os seus lucros en máis de 8.300 millóns de euros. Mentras isto acontece, hai quen non chega co seu salario a fin de mes. O 35% da población asalariada en Galicia percibeu ingresos por debaixo do salario mínimo interprofesional. Os contratos dos fixos discontinuos aumentaron o 120%. Hai un constante e permanente aumento dos contratos coa modalidade a tempo parcial frente aos contratos a tempo completo. A tasa de temporalidade está por riba do 16%. A reforma laboral posta en marcha polo goberno non supuxo a derrogación das reformas laborales anteriores e que foran tan graves e perxudiciais para a clase traballadora e non permiteu a recuperación plena dos dereitos perdidos. A patronal sigue tendo nas súas mans importantes resortes para modificarnos fácilmente as condicións de traballo ou despedirnos aínda da maneira máis fácil e máis barata. Vimos tamén de asistir agora a unha nova reforma das pensións que amplía os recortes negando dereito a unha pensión digna e que consolida as reformas anteriores aumentando o período de cálculo aos 29 anos e que vai supoñer un recorte na cuantía das pensións futuras. Por eso seguimos a exixirlle ao goberno español a derrogación das reformas laborais e das pensións, porque para avanzar como clase e gañar en dereitos e pensións dignas hai que desmantelar as súas políticas antiobreiras e antisociales. Esta é a realidade do mundo do traballo e non a que nos veu contar o viernes pasado Pedro Sánchez de que nunca houve tanta gente con empleo de calidad. Non é certo, desgraciadamente non é certo. A realidade diaria
que temos que confrontar con a nosa acción sindical é a que acabamos de describir, e o camiño para transformála é combatela coa mobilización desde un sindicalismo combativo e de confrontación que fai propostas, que ten alternativas para avanzar en dereitos e gañar en emprego digno, en salarios e pensións. As políticas que está ponendo en marcha este goberno son insuficientes para paliar a actual situación de incremento descontrolado da carestía de vida e para frenar o aumento das desigualdades e da pobreza. Os grandes anuncios feitos polo goberno español de novos impostos contra estes enormes beneficios quedaron en bastante pouco ou en nada. Moita propaganda, moito marketing, pero poucas solucións. Para confrontar esta crise son necesarias políticas que non respondan á lógica neoliberal do reparto de dividendos e do aumento de lucro das grandes grupos económicos, aumentando a explotación de clase e facendo ricos máis ricos. Por iso, hoxe, seguimos exixindo, como levamos tempo facendo, máis políticas públicas, intervención pública na economía, nos sectores estratégicos, como o enerxético, como o bancario, para frenar a inflación e a carestía de vida, a intervención pública dos mercados para poñer fin á especulación alimentaria. Estamos asistindo, compañeiros e compañeiras en Galicia, a un desmantelamento masivo do noso país coas políticas do goberno galego. Antes Feijóo, agora Rueda. Tanto monta, monta tanto, coas súas políticas na Xunta, estáse a reforzar a dependencia económica e política da Galiza, facilitándolle ao capital español e internacional o seu asentamento no noso país, para seguir a desmantelar os nosos sectores productivos, para seguir no camiño da privatización dos servicios públicos, para consolidar un novo proceso de colonización enerxética coa súa actual ofensiva eólica. Nos dicimos eólico sí, pero non así. Estas son as políticas do Partido Popular. Estas son as políticas do Partido Popular que nos arruinan como povo e que condicionan o noso futuro. Que non busquen culpables noutras partes. Eles teñen plenas competencias en política industrial e son incapaces de frenar o desmantelamento da nosa industria e nada fan para evitar máis que electoralismo barato para perpetuarse no poder mentre as comarcas enteras do noso país van camiño de converterse nun deserto industrial. Por iso, nesta comarca seguimos a reivindicar un plan de emprego e de industrialización que pare o desmantelamento industrial. Esta cidade, a cidade da Coruña, non pode seguir máis tempo de costas a realidade económica e social do resto dos concellos da súa contorna, polo que desde o sindicalismo nacionalista, como sempre fixemos, demandamos coa máxima urxencia a creación da área metropolitana da Coruña que contribuya á reactivación económica, á mellora dos servicios públicos comarcales e á creación de emprego digno e de calidade. A solución para os problemas de hoxe tampouco virá da mesa do diálogo social a través do pacto de rentas ou das negociacións de calquera acordo estatal de negociación colectiva entre a patronal e o sindicalismo entreguista de Comisiones e UGT, que volverán a ser funcionales as políticas patronales que pretenden limitar as subas salariales por debaixo da carestía da vida, imposibilitando calquera recuperación do poder adquisitivo dos nosos salarios. Estas son as razóns polas que temos que mobilizarnos indo ao conflito frente a unha patronal que mantén secuestrada a negociación colectiva. Saben o ben as traballadoras de Lidl de Narón que levan desde o 14 de febreiro con unha folga indefinida pola mellora das súas condicións de traballo. Van a dar máis de 75 días de folga e o próximo día, 4 de maio, estaremos con elas aquí na Rúa da Coruña. Este é o camiño para conseguir convenios e salarios dignos, afirmar que a loita é o único camiño é algo máis que unha consigna, é o presente, é o agora, como fixeron indo ao conflito as traballadoras das tendas de Inditex, como fixeron indo ao conflito os traballadores do metal, as traballadoras do SAF e das residencias, as traballadoras de Cebaso, as traballadoras do comercio vario, as traballadoras de Hipershell no mantenimento dos seus postos de traballo, os traballadores de Rosán, os traballadores de Albada, os compañeros de transporte, e para avanzar na recuperación do poder adquisitivo dos salarios e defenderse das agresións patronales. Como tamén agresións patronales son os accidentes de traballo, que non son máis que terrorismo patronal. E lembramos
a todos aquellos compañeros que caeron víctimas de accidentes de trabajo, como lembramos también al compañero Unai y otros compañeros que a lo largo de todos este último año fueron víctimas de accidentes de trabajo. Compañeros y compañeras, compre seguir fortaleciendo este proyecto sindical, un proyecto sindical nacionalista y de clase, creando organización, porque las soluciones no virán por concesión del poder político o del poder económico, sino de nuestra capacidad colectiva, de nos organizar, de intensificar a loita obreira popular para que en Galicia tengamos empleo, salarios y pensiones dignas y capacidad política plena para decidir sobre aquellas cuestiones que nos afectan directamente como clase y como pueblo. Tenemos que tenerlo claro, porque vienen también tiempos electorales y hay que convertir el voto y la participación política también en un instrumento de defensa de los intereses del pueblo galego frente a las políticas neoliberales, a ultraderecha y al fascismo. Nunca, nunca de fuera virá salvación para nuestro país ni para la clase trabajadora. Tenemos que confiar en las propias fuerzas para combatir las políticas que nos empobrecen y que nos arruinan. Ánimo, fuerza, adiante. ¡Viva 1º de Mayo! ¡Viva! ¡Viva la clase obreira! ¡Viva! ¡Viva Galicia Obreira Socialista! ¡Viva! ¡Viva! ¡La rúa! ¡La loita continúa! ¡La rúa! ¡La loita!